Imos facer un cesto de pelica de castiñeiro. Para isto, o primeiro que fai falta é recortar unhas polas que teñan poucos nós. A continuación, serrámolas para aproveitar os treitos que nos interesen. Con estes listos, cortámolos en liña recta pola superficie, o que permitirá ir retirando a pelica con cuidado. Unha vez que xa extraemos, doblámola pola cara interna para que non colla forma ao gardala. Así, cando estea seca, remollámola un chisco para que non rompa, procedendo a continuación a cortala en 10 latas. Con estas teceremos o cu, primeiro en cruz e despois trenzándoas de maneira alternativa. Co cu listo, preparamos unhas cintas, as cousiñas, que teceremos polos vans facendo voltas. Unha vez que chegamos á altura desexada, capiamos as latas para dentro e fora consecutivamente, afianzando o cesto e deixando con isto por rematado o traballo.